Daniel García é propietario dunha tenda de roupa en Boiro que leva dende o pasado 14 de marzo pechada. Como a todos os primeiros de mes, acabanlle de chegar todos os gastos habituais, seguridade social, tasas e impostos municipais e tamén facturas telefónicas. E os ingresos para poder afrontalas son cero. É unha frustración non saber cando vamos poder abrir, vale, en que situación vamos a poder abrir a tenda outra vez e cal será a crise económica que isto vai a generar, cal vai ser a situación das persoas que queiran vir a comprar. O mesmo lle acontece ao hostaleiro ribeirense Tucho Lijó. O seu bar, o Plaza, un dos máis emblemáticos de Ribeira, baixou a reixa o pasado 14 de marzo e dende aquela non houbo tampouco ingresos. Nós somos probablemente dos peores, porque incluso os nosos traballadores, que son como a nós, porque agora as pymes e as empresas familiares, todos somos traballadores, eles teñen dereito ao paro. Nós, a ver se nos dan o 70% da base de autónomos, que ven sendo uns 661 euros. Pero vamos a ver, porque aínda onte pagamos autónomos e seguimos pagando cousas e non generamos nada. Para os dous, as medidas propostas pola Administración son insuficientes e o aprazamento dos gastos uns meses non parece ser a clave. A min que me aplacen os gastos uns meses non me vai a solventar nada, vale? Eu dentro de uns meses vou ter a mesma situación económica, isto vai a ir moi lento. Que nos congelen a hipoteca, que nos congelen os alquileres e que nos congelen os impuestos e que non paguemos autónomos, xa que se non traballas non debes pagar nada, como é lógico. E se non gastamos nada durante estes 1, 2, 3 meses, pero si temos uns ingresos de 600, 700, 800 euros que nos dé para comer, pois xa está, despois xa saldremos para arriba. Aínda así o ánimo non o perden, e din que desta tamén sairemos. Tamén digo que son moi forte e que levamos luchando o pequeno comercio moitísimo tempo. E tamén quero mandar un mensaxe de ánimo, dicirvos que todos xuntos, remando forte, vamos a salir desta.